Xa falta menos para que dean comezo as festas do Carmen en Porto do Son. O próximo venres, día 7 de setembro, arrancará a troula cun torneo de fútbol, para alongarse ata o martes día 11. Pola vila sonense pasarán as mellores orquestras de Galicia, como son a Panorama e a París de Noia. As festas do son deste ano son do 7 ao 9 de setembro, empezan venres e acaban o martes. Este ano, os dous días grandes, o día do Carme e o día do Loreto cadran en fin de semana, polo que esperamos que teñamos moita afluencia de xente durante todas as festas, pero especialmente estes dous días. O día do Loreto cadra en domingo e ao ser día festivo, pois creo que a afluencia de xente vai a ser moi grande. O sábado será un dos días grandes. Na honra da Virxe do Carmen celebrarase unha misa solemne na esplanada portuaria e despois farase a procesión marítima, a que acudirá Rosa Quintana, conselleira do Mar. Que tamén vamos a contar ca presencia da conselleira, que a conselleira do Mar, saliremos en procesión, é un día precioso, un día que ademais se vive moi intenso aquí en Porto do Son. Teremos a misa de campaña na zona portuaria, e a procesión pola mañán, así eso tamén nos dá tempo, unha vez que acaba a procesión, pois ir a comer todos tranquilos e pasar unha tarde agradable. O domingo, neste caso, na honra da Virxe do Loreto, será outro dos días fortes. Ademais da misa solemne, a partir da 1 do mediodía, haberá unha sardiñada no campo do Loreto. Pola noite, verbena a cargo das orquestras New York e Alianza. Temos que agradecer ao Concello de Porto do Son que nos apoiara en todo momento, sen poñer trabas aos nosos pensamentos e actos. Agradecemos ao noso párroco, don Ramón, e aos colaboradores e patrocinadores comerciales. Bueno, eu só quero agradecerlle, como ben dicía o concelleiro, a Comisión de Festas, porque gracias á Comisión de Festas temos unhas festas do ano 18 de casi 100.000 euros, que sin a súa colaboración sería imposible. O luns tocará amenizar a noite a Orquestra Panorama e o martes a París de Noia. Ambas as dúas tocarán na esplanada portuaria. E tamén serán días para que os máis cativos disfruten da festa. Haberá hinchables e xogos infantís na zona do parque infantil. A sesión de fogos artificiais será o martes ás 12 da noite. 5 días de festa en Porto do Son para disfrutar en familia ou en compañía dos amigos.